O concelleiro de Infraestructuras e Servizos Rurais Antonio Rodríguez denunciou hoxe a sustracción de 2 quentadores eléctricos, danos nas instalacións de fontanería, así como o forzamento de portas e fiestras para conseguir entrar ao interior dos vestiarios do campo de fútbol de Cercio. Actos que serán postos en coñecemento da Garda Civil de Lalín para que realice as investigacións oportunas para esclarecer estes feitos. Dende a Concellería de Igualdade, Benestar Social, Maior e Voluntariado e a Asociación de Mulleres Rurais do Concello de Viladecruces continúase coa organización do primeiro curso itinerante de cociña. Levarase a cabo nos locais de todas as asociacións de mulleres. Fíxose por primeira vez en Viladecruces e agora esta semana será no local social de Bodaño o xoves 7 ou venres 8 de abril a partir das 8:30 da tarde. Remataron as tarefas de aglomerado do terreo axacente ao campo de fútbol de Bandeira e do entorno do Auditorio Manuel do Pazo. Unhas obras necesarias pola cantidade de público e vehículos que soportan estas instalacións cada fin de semana. Durante as vindeiras xornadas realizaránse as pertinentes tarefas de pintado, limpeza e instalación dunha rampla e 2 portalóns para o aparcadoiro. O PSOE de Lalín denunciou incumplimentos no mantemento das bicicletas en préstamo, como é a retirada nocturna de outubro a maio para evitar o seu deterioro. Ao non ser así, din que sofren danos de corrosión por estar a intemperie. Ante esta situación, o PSOE preguntalle ao alcalde onde van os 48.500 euros de mantemento das devanditas bicicletas. Será un chanchullo municipal? Pois ben, Varela explica que deciden manter os ciclos nos postos ao estar cun tempo semellante ao do verán e así os usuarios poidan desfrutar deste servizo máis tempo. Varela pídelle a Aller que deixe de bombardear as iniciativas e que se adique a probar o servicio e non a tentar afundir.